Alfonso Rueda inaugurou na Cidade da Cultura a xornada Xuventude na Onda, un evento pensado para conectar o talento xuvenil de Galicia coas principais áreas de innovación, ciencia e empresa. No acto levado a cabo na mañá de hoxe, o presidente da Xunta destacou o compromiso do goberno galego co futuro dos mozos e mozas de Galicia, subliñando que iniciativas como esta buscan abrir portas ao talento galego e facilitar a súa inserción no mundo laboral. Entre hoxe e mañá, os participantes poderán desfrutar de máis de 20 actividades programadas, organizadas en colaboración coas universidades galegas e co obxectivo de crear sinerxias entre o mundo académico, empresarial e a mocidade emprendedora. Esa Galicia calidade da que estamos falando tanto últimamente é moito máis que paisaxes, é moito máis que gastronomía, é moito máis que hostelería, que tamén, por suposto. En eso este ano, ademais, fantástico do punto de vista turístico se está vendo máis que nunca, pero é moito máis, é unha maneira de estar, unha maneira de facer as cousas desde o máis pequeno, que é moi importante, hasta o máis grande, o que máis se ve, o que máis nos identifica como marca en todas partes. O presidente tamén destacou o éxito doutras iniciativas da Xunta, como o programa Xuventude Mentoring, que neste momento leva xa 8 edicións e que acadou un 50% da inserción laboral entre os seus participantes. Ademais, o goberno galego ten en marcha outras iniciativas de apoio á mocidade, como Fórmate na Empresa, que ofrece prácticas remuneradas en sectores estratégicos, e Xuventude Crea, que facilita o acceso ao sector cultural galego. Toda esta xente nova que estades aquí, toda esta xente nova a que representades, que se esforza, que vos esforzades como nunca, que tedes máis talento e máis ganas de demostrarlo que nunca. Vou dicir unha cousa para rematar que xa sabedes e que só a caixa topicazo, pero é que é verdade, aquí está o futuro, o que vos fagades é o que vai marcar, o que vai ser a Galicia dos próximos anos. O evento Xuventude na Onda non só promove a innovación, senón que tamén xira arredor dunha Galicia máis aberta e dinámica, onde os mozos son os protagonistas do cambio e do progreso da nosa comunidade.